Bueno, pues pasamos dese super paseo por Ferrol a falar de cousas que tendemos a lavar, hortalizas, verduras, que está ben, pero cuidado cos ovos, que os estades vendo aquí detrás, porque temos a manía de lavar os ovos antes de almacenalos, de gardalos. Mal. Está mal feito, di a Axencia de Seguridade Alimentaria, que atención, se lavamos os ovos antes de metelos na nevera ou gardalos nun cestiño onde tiñamos na casa, podemos axudar a contaminalos, Por que? Se os lavamos, a temida salmonelose pode meterse para dentro, da cáscara de fora para dentro, Non, é un perigo. Eu nunca, xamais. Eu collo os ovos, aínda que teñan caca do cu da galiña, hai que gardalos así. Hai que gardalos así e hai que consumilos así tamén. Non nos gardes moitos días, Veña, truco rápido, outro truco para saber se o ovo está fresco ou non está fresco. Trucos. Eu se veño cheo de trucos, mirade por aquí a auga. Se o ovo afunde, este teme boa pinta. Veña. Veña. Se afunde que? Este ovo é do día. É do día. Se o ovo afunde, como acaba de pasar, no cu do vaso. Como o ovo flote, mala cousa. Ahora me tengo que afundía, vamos a ver outro que teño por aquí a min, este teme mala pinta. Como flote, home, este xa está un pouco descascarillado. Se flota, é un ovo que xa ten 30 días como mínimo. Cheirar non cheira por fora. Cheirar non cheira, non, é que os ovos, claro. Claro. Así, se flota, aí o tedes. Ai, mi madriña. Coida, mirad a diferencia, a ver se o dou feito. No, pero flota máis que ben. O que flota, mala cousa, máis de 30 días, este está a piques de caducarse, xa non está, E o que afundiu é o fresco, Rocío, acabas de quedar flipando, mira que imaxe máis bonita, É verdad? Mira como flota. E vou dar para baixo. Este está pasadísimo, compañeiros. Mira que imaxe máis bonita. Así posamos. Mira, que yo para baixo nunca... Buf. Non cae, non, isto está podrido perdido. Isto, se o abrimos, xa nos cheira, entón xa sabemos que non o podemos comer tampouco, pero claro, imaginádevos que botades aí un ovo a fritir ou tal, e non o lides, non vos dades conta, é un auténtico perigo que pode traer moitas enfermidades. Queremos saber como conservar os ovos na casa? Preguntámoslle a Manuel, ele é un auténtico experto. Que nos di? Pois precisamente o de lavar os ovos nunca xamais, olvidádevos, E como conservalos? Se os conservamos ben, poden durarnos na casa ata 2 meses os ovos en perfectas condicións. Que temos? Que telos a 17 graus. É temperatura ambiente, pero de 17 graus. Se non somos quen de conservalos a esa temperatura, o mellor que podemos facer é metelos directamente na neveira. Manuel, hoxe queremos saber máis dos ovos, que os temos todos na nosa casa, pero ás veces tamén pode ser un perigo. Como se conservan os ovos? Nos aquí no centro de clasificación sale das instalacións e mantémolo sempre a 17 grados e medio aproximadamente. Se non tes unha estancia onde poidan estar a esa temperatura, pois o mellor é telos na nevera, na parte de arriba, e que aí estará como entre 4 e 7 grados. Lavar os ovos sí ou lavar os ovos non? Aquí en España a normativa xa proíbe lavalos, o ovo non é hermético como a xente pensa. O ovo é poroso. Se o lavas quere decir que ten suciedade. Entón esa suciedade, ao reblandecela, penetra polos poros, entra para dentro. Son bacterias que quedan aí criándose, acaban fermentando, acaban se reproducindo e logo comes bacterias e podes coller unha salmonelosis ou calquer outra historia. Manuel, collo os ovos para facer unha tortilla. Hai maneira de cando os cascos saber se están malos vos, non sei, polo cheiro, por como está o ovo? Cando o abres e cheira, eso xa que está moi mal. Sobre todo 3 técnicas moi fáciles para saber se está bon. Por esta parte máis redondeada, o ovo ten unha cámara de aire. Según vai envellecendo, vai medrando a cámara de aire. Por eso, cando botas na auga, se é moi vello, flota. Este é un ovo que é de recollido de hoxe. É fresco. En teoría debería ir ao fondo directo. Debería de ir, senón mal asunto. A ver... Ese vai ao fondo directo. Ahora vamos a coller un dos máis vellos que hai e vamos a ver se fai o mismo ou se flotase. Bueno, e logo cando xa é moi vello, ponse de pé e flota. Vouche enseñar como é a cámara de aire. Para iso vamos coller un ovo dos máis vellos, pero o ovo normal aí, abrímolo, clara densa e clara líquida. Normalmente traino todos os ovos, pero normalmente a clara densa está máis pegada á yema e a clara líquida está ao rededor, pero sin esparramarse como aquí. Non ves que está esparramada? E logo a cámara de aire que vos falaba antes, aí a tes. Vela, mira, unha cámara de aire bastante grande. Claro, que despois co paso do tempo flota. Ahora vamos a abrir un que ten a cámara de aire máis pequena. Vemos o mesmo que antes. Que rechino. Esta é unha cámara de aire pequeniña que ten que ter como 3 milímetros. Xa ves que a forma é totalmente diferente. Está máis centradiño todo. Está todo máis recollido, máis centrado, a cuchillo, un palillo, e intentamos movelo pola Consigues arrastralo. pola clara, pódelo mover, ves?
sin problema. Este, por exemplo, queres collelo, camao, cóllelo e móvelo e non pasa nada. Sí, eu penso que se hai dudas ou aplicar o sentido común e non comelos, que a xente lle pode servir de moito.